antes de nada, pois, agradecer a organización que me convidasen a este congreso. Como queda dito, eu non son especialista en toponimia, simplemente son un aprendiz. Aí cos meus compañeiros do Seminario Onomástica da Real Academia aprendo moito. Aquí presentes a maior parte. Tamén doutros especialistas que tamén están aquí presentes, que Beza Aquiles, López Bollón, etc. Nesta comunicación, ninguén espere que me metan fonduras, precisamente por eso. Esta é unha... Cando me propuseron participar, eu dixen que ia facer unha cousa divulgativa, máis que nada, non? Tratarei, polo tanto, algúns nomes de lugar, 16 en total, relacionados co mundo xacobeo da ruta Santiago a Muxía e a Ría de Camariñas, seguindo un antiquísimo camiño que atravesaba o río Xallas pola tamén antiquísima ponte de Brandomil. Este camiño non está recoñecido oficialmente como ruta xacobea, si o está o de Santiago a Fisterra, pero por outra ponte, Ponte Olveira, que queda máis ao sur, tamén ao Xallas, e que tamén vai a Muxía, pero resulta que ese camiño dá a volta e volve ao mesmo sitio, cando o máis recto sería volver por Brandomil, por exemplo, non? Parece que se desbota o camiño recto. Esta comunicación, como digo, só ten carácter divulgativo, pois prácticamente todos os topónimos que escollín foron estudados por reputados investigadores, José Luis Pensado, Xosé Ramón López Boullón, Gonzalo Navaza, Pablo Martínez Lema e Fernando Cabeza. Aínda que boa parte dos casos as dúbidas sobre as orixes etimolóxicas permanecen sen resolver de maneira definitiva ou polo menos non convincente. Aínda que neste camiño hai topónimos viarios, non vou entrar neles, por exemplo, a Brea, o Portanxil, as Pontes, Pontemaceira, a Barca, un hospital de peregrinos en Covas que queda no Concello da Baña, a Ponte Bella de Brandomil, a alberguería en Moraime. Non os trato por este motivo, senón, como dixen, pola súa relación co patrimonio histórico-artístico, é dicir, topónimos que tamén teñen unha parte de historia ou de arte ou de outro tipo, non? 16 nomes de lugar, máis ou menos coñecidos, por ter acontecido neles algún suceso de carácter histórico, o paso documentado de peregrinos, algún asentamento arqueolóxico, Brandomil, por exemplo, antigos mosteiros, como son Moraime ou Zombaíñas, igrexas de probado culto xacobeo, como é Santiago de Cereixo, ou portos de desembarque de peregrinos, ainda que fose ocasionais, como poden ser Muxía e Cereixo. Non descubro nada novo nesta comunicación, que, como digo, ten carácter divulgativo e mesmo lúdico, porque poño moitas imaxes, co objetivo de facer máis atractiva a ciencia toponímica para os non iniciados, ou mellor os que estáis aquí vos aburridos con eso. Procurei acompañar, como digo, os casos estudados con imaxes. Este é a grandes liñas o camiño, como vedes, é moi recto, aquí, abaixo. É moi recto, non son estes, algúns topónimos sí, outros non, os que entran aí. Este é, non sei moi ben, ao que aparece punteado por abaixo é o camiño a Fisterra, que sí está recoñecido, pero como vedes o camiño a Fisterra depois vai a Muxía, onde hai un santuario mariano xacobeo, onde se mestura o culto á Virxe, en principio foi o culto á Virxe, depois con Santiago, pero volve polo mesmo sitio, en vez de seguir o camiño máis recto, que é o que... Isto sí, non? Sí. Este en punzón, non? Bueno, moito ilusionado. Bueno, non sei se a liña de puntos por aí... sí, agora está, claro. Este sería o camiño máis recto que vai por esta estrada xeral. Ben, tamén foi produto dunha publicación de Manuel Vilar Álvarez, que é o actual director do Museo do Pobo Galego, de Muxía, pois unha publicación recente e divulgativa, no que tamén me baseo moitos testemunhos, sobre todo de peregrinos. Ben, o paso por Brandomil é antiquísimo, non? Como vedes, os mapas máis antigos de Galicia, finais de 16, principios de 17, sinalan a ponte de Brandomil
sin excepción ninguna. Unha ponte que ten, como veremos depois, ten as súas raíces no mundo romano, pero que actualmente é unha ponte do século XVI, a Bella de Brondomil. Aquí veus outra vez, ponte de Brondomil, que vai cara a terra de Nemancos e terra de Soneira, que son as que compoñen o que actualmente se coñece con este nome artificial de Costa da Morte, no que se está facendo famoso debido aos naufraxios. Este é o mapa de Fontán de 1834, que fixo o primeiro mapa moderno de toda España, anticipándose en 4 décadas a calquera intento do Estado español, do goberno español, de facer un mapa semellante. Bueno, o primeiro topónimo vou ir correndo, fixándome no fundamental, porque son 16 topónimos, pero non algúns paseinos por encima. Os primeiros coincide o camiño de Fisterra co de Muxía, ata Negreira, coinciden, e un deles é Auga Pesada, que xa foi estudiado por López Boullón. Esa é unha ponte pola que pasa o camiño, unha ponte antiga. Ben, aquí xa digo que tendes aí as atestacións, non as vou repetir, non perdemos tempo. Bueno, un topónimo bastante transparente de Aqua, pero non pesada, senón como pon máis abaixo López Boullón, ben, está relacionada co paso, de pasar, auga pasada, que tamén aparece por aí, aparece nunha das atestacións. Auga pasada, polo tanto, pasou a auga pesada por disimilación vocálica. Está, polo tanto, en relación con o pasal, os pasais, os pasares. Pasaron en lugares de vadear un río por pedras, non por pontes. Feito histórico, pois xa falaremos deso. O castro de auga pesada, que consta así, en 1471 reuníronse cabaleiros de Galicia para unir as súas forzas contra o arzobispo Alonso II de Fonseca, que tentaba conquistar para sí as Torres de Altamira. E reúnense, consta que se reúnen aí, e tamén hai un peregrino, Eric Lasota, que recolleu o topónimo Ao Pesada. Non vou aí, pero... Ben, outro, o Mar de Ovellas. Isto non é habitado, é simplemente un termo xeográfico. Mor de Ovellas, tamén achou no López Boullón, sería o topónimo originario, un radical prerromano mor, relacionado con pedra, montículo, etc. Depois un paso de mor a mar por alteración vocálica, moi serodia, non se resistra antes do século XVIII, a peña de Mar de Ovellas, no cadastro de Ensenada. Tamén, por aí pasaron eses cabaleiros, onde aparecen os Ulloa, os Conde de Lemos e tamén Pedro Madruga, que, por certo, Pedro Madruga non fixo, Pedro Álvarez Soutomayor non fixo honra ao seu alcume, pois chegou tarde a cita, pero sí, con moito trompeteo, consta en Vasco da Ponte, que foi quen o cronista en 1530 dou conta desa reunión. Ben, pois pasaron por aí tamén. O seguinte, Ponte Maceira. Esa ponte ben bonita, gótica, de finais do XV, XVI, etc., pois tamén era o único paso dos peregrinos cara ao occidente. A ver, teño que separarme. Isto de ter voz cantante. Así. Vai lonxeño. Retiramos un chisquiño para atrás. Ben, así. Ben, pois, os pasos de peregrinos para Occidente era o único paso polo río Tambre ata daqui a Ponte no Afonso, da que falou na desembocadura, que falou Gonzalo Navaza pola mañá. A Ponte Maceira, tamén, bueno, aí están as atestacións de Vasco a Ponte Puente Maceira, 1530 máis ou menos, un peregrino Puente Masera, e ese último, Gunzinger, en 1600
54, que, bueno, un composto de ponte, lóxicamente, transparente, máis o fitónimo maceira, do latín matinaria, árbore das mazás. A culpa da etimoloxía de Lope Bouchón. Ben, aquí tamén houve unha batalla previa a esta das Torres de Altamira, porque aquí, pois, o López Sánchez Moscoso, que aínda non era conde de Altamira, pois tiña tropas tamén no outro lado do Tambre, e o irmán do bispo Fonseca, que era don Luís de Acevedo, pois púxose aí para impedir que pasasen as tropas de García Martíz de Barbeira, que era E, por fin, chegamos ás Torres de Altamira. Quedan un pouco desviadas do camiño, non? Pero tratámolas pola súa importancia. Como se quedan as ruínas, ten unha ruína construíse a mediados do século XV, con permiso, aquí había que falar do cargo de pertegueiro maior nas terras de Santiago, onde era un cargo civil porque o arzobispo non podía intervir en asuntos de xustiza porque non podía facer sangue. Por lo tanto, o pertegueiro maior foi un cargo sempre en disputa entre os Moscoso, que son unha nova familia xa do século XV, e os arzobispos de Santiago. Primeiro Rodrigo de Luna, que era irmán de Álvaro de Luna, despois xa o Fonseca, que viña de Sevilla. Ben, aquí produciuse xa as guerras irmandiñas, que foi en 1466, 67, 69, e quedaron semidestruídas as Torres de Altamira e volveron os señores laicos e eclesiásticos, obedeceron os irmandiños e volveron a reconstruir e fanse cargo os escudeiros do Lopo Sánchez de Moscoso, pero quere conquistalas ao Alonso de Fonseca porque hai que darse conta que está nas terras de Santiago. Por lo tanto, Altamira, como xa di aí pensado, pois vendo transparente, alto e de mirar, pensado saliento o feito de que o tratamento de alta fronte a outa, que é o tradicional, o esperado, demostra ascendencia culta ou semiculta e tamén pola colocación dos dous componentes en contraste con topónimos como Penouta, etc. Efectivamente, é un topónimo orográfico, é unha excelente atalaya onde se desxergaba todo o Val de Bahía e tamén as murallas de Santiago. Hoxe en día non por culpa dos eucaliptos, pero naquele tempo sí. Acaba de celebrarse o ano pasado 550 anos da Batalla de Altamira, que foi o 13 de xuño do 1471, onde se enfrontaron as tropas do arcebispo Fonseca, que acudiu, Fonseca II, que acudiu en persoa, fronte ás tropas de Lopo Sánchez de Moscoso e dos cabaleiros que o axudaron. Os cabaleiros derrotaron a Fonseca, que fuxiu a Padrón, e foi unha victoria pois da nobreza, bella nobreza galega, que aproveitou para intitularse. E Lopo Sánchez Moscoso pois pasou a ser conde de Altamira e aí quedou. Os reis católicos despois respetaríanlle o seu título. Temos aí a Batalla de Altamira, unha especie de reproducción do que sería, que coincidiu co día de Corpus e de San Antonio, e tendes os defensores, os cabaleiros, que vos sonarán como cabaleiros galegos ben famosos. Bueno, Trastámara tamén o tratamos como condado. Trastámara xa aparece en Pomponio Mela, xa foi citado este parágrafo pola mañán, nos ríos Tamaris e Sars, que flúe as augas. Ben, é un condado de orixe galega, é dicir, o territorio que quedan despois do Tambre vistos de Santiago, non? Támara xa é un nome, polo tanto, que existía na época romana. Cabeza Aquiles non se atreve a dicir que o noso sexa tamén de procedencia celta, porque coincide, por exemplo, co Tamar que separa Cornualla de Inglaterra, despois de Plymouth, recurre a unha raíz ta ou tan que está presente, auga, está presente, por exemplo, no río Támese. Bueno, o condado de Trastámara foi creado a petición do rei Alfonso X, tamén se falou deso, na historiografía oficial, por ese cambio artificial da ordenación. Bueno, fai alusión ás terras situadas entre o río Tambre e o mar. Fernando Ruiz de Castro foi un dos seus condes máis famosos,
que resistiu apoiando a Pedro I, chamado o Cruel, fronte a Enrique de Trastámara, que se apropiou do título. Este título de Trastámaras despois pasaría as dinastías reais, tanto de Castela, como despois, a partir do século XV, 1412 exacto, depois do compromiso de Caspe, ao reino aragonés. E tamén é un arcedianato eclesiástico, o arcediago residía en C. Negreira aparece hasta no escudo, pois a súa ligazón co mundo xacobeo, esa ponte que cae cando pasan os soldados que persiguen os discípulos do apóstolo. Bueno, aquí recurro a Gonzalo Navaza, aparecen as atestacións, nigraria, medieval, e tamén no galego medieval negreira, e vería dun nigraria, derivado de níger, ou tamén, pode pensarse en nigrán, que pode ser vila dun tal níger, dun antropónimo. Negreira foi chamada a Vila do Cotón, o Cotón. A Feira do Cotón incluso aparece no mapa de Domingo Fontán. Cotón é o Pazo de Cotón, que está aí, é unha base prerromana, cot, prominencia, alto rochosa, aquí descubro tamén a Ana Boullón, bueno, e outras de cúbito tamén, o mellor de toco, un alcume. Hai tamén unha capela de Santo Amaro que ten unha lenda, non imos estar neso, unha lenda semellante á do Ero da Armenteira, ou tamén a do Abade Virila en Leire, Navarra. E tamén aquí, pois, a historia está aí, por exemplo, Afonso Anos do Cotón, un trovador, posiblemente nacido aquí, nas cortes de Fernando III, Afonso o Sabio, que morreu en Ciudad Real nunha pelexa porque era moi... E ali incluso ten unha vila, en Ciudad Real, Vila Real chamada nas cantigas trovadrescas galegas. A Baña, pois, é un típico caso, como o Grove, que debía ser a Baña, porque ven de Habania, un territorio Habania, xa registrado aí no século XII, XIII. A Habania debía ser todo xunto a Baña, pero a xente interpretou que era un artigo, e, polo tanto, houve unha segmentación do A inicial e acabou sendo a Baña, e non se dou marcha atrás porque hai moitos anos que xa está como o Grove ou a Grela, pois están así segmentados. Aquí está registrado, houve un hospital para peregrinos, agora xa estamos no camiño propiamente de Muxía, que vai a Muxía, que pasaron peregrinos como este italiano, etc. Brandomil é unha das estrelas do camiño, é un asentamento romano que pasou de ter 2 hectáreas a 25 hectáreas, polo tanto converteuse no cuarto asentamento romano da provincia da Coruña, tras Brigantia, que sería a Coruña, sería o nome romano, o Brigantium, Iria Flavia, padrón, e Ciadella, que tamén se falou aquí, que é por Sobrado. O cuarto sería, estáse demostrando cada vez máis, porque actualmente hai excavacións. Por aquí pasaría unha vía que iría de Brácara Augusta a Astúrica Augusta, se dice de Braga a Astorga, polo mar, perloca marítima. Houve moitas teorías sobre eso, pero, de logo, vía romana haina, pero estáse comprobando agora mesmo. E sería unha mansión. Que mansión sería? Grandimirum, que consta en varios cronistas romanos, ou Claudionerium. A maior parte dos arqueólogos e tamén dos filólogos pensan máis en Grandimirum. Bueno, pero un asentamento mineiro. Se os romanos se instalaron aquí polas minas de ouro e de estaño que lle proporcionaban moitos ingresos ao Estado romano. Hai unha epigrafía moi rica onde aparecen con nomes que proceden de fora da Galicia e mesmo de Hispania, incluso algún da Grecia, Ágatón, por exemplo. Unha rica, nas últimas excavacións, estáse descubrindo unha calzada urbana. Este é a Ponte Vella de Brandomil, paso de peregrinos. Esta ponte xa é medieval, pero está claro que foi sobre unha base romana. Aquí ao pé dun castro, o castro de Brandomil que está por aquí. Esta ponte está o testemunho máis antigo de 1286 dun documento que parte da corte do rei Sancho IV desde Burgos, e aparece Brandemir.
Bueno, aquí temos ententos romanos, son restos que se atoparon xa desde o século XIX. E estas son as últimas cavacións aquí xa da vía, que é unha vía, non unha vía rural, senón o arqueólogo que está actualmente, Adelino Gorgoso, pois di que é unha vía urbana como a de Lugo, como as que hai en Lugo. Trataron, a etimoloxía, que depois imos aí sobre eso, porque, claro, é unha cousa que non está dilucidada, non? A maior parte dos arqueólogos e investigadores, como López Ferreiro, xa do século XIX, Barreiro Somoza, Ferreira Priegue, Moralejo Laso, Camaño Gesto, Isidoro Millán, Fernando Acuña, Manuel Villanueva, pensan que sería Grandimirum. Outros, Claudio Nerion, os menos, por exemplo, José Cornide, no século XVIII. Estas son as atestacións no século XII, bueno, na medieval, maioritariamente Brandimir, en latín. Brandemir é o único testemunho en castelán que procede da corte de Sancho IV, a primeira alusión á ponte, que se coñece. Brandimir en galego, o testamento de dona Leonor González de Saz, Brandomín en galego, e despois Brandomil xa a partir do século XV tamén en galego, e despois en castelán. Hipótese sobre a etimoloxía. Houve unha primeira hipótese de Joseph Pille Dieter Kremer, de 1976, que supoñen un antropónimo xermánico, pero nunca o documentaron, que viría de brand, espada, mas mereis latinizado en virus célebre. A isto respondeu xa o ano seguinte Moralejo Laso, dicindo que el vía que era Grandimiron, despois será apoiado tamén por Martínez Lema e Cabeza Aquiles, e tamén non descoidamos a etimoloxía popular que pensa que ven de Brando, porque o asentamento onde está a aldea ten uns alicerces, para atopar os alicerces é un terreo moi brando, moi mol. Moralejo Laso di que, xa no ano 77, que non desbota Grandimiron porque hai unha gran semellanza formal entre Grandimiron e Brandomil, que non se pode esquecer. É que o explica o paso de Grandimiron a Brandomil pola equivalencia acústica das consoantes iniciais G e B máis a influencia dos nomes xermánicos en Bran, máis a influencia de topónimos tamén xermánicos en Mil. Martínez Lema, na súa tese de 2010, apoia a tese de Moralejo e fala dun composto hidrotoponímico de filiación indoeuropea, o celto glannos, beira dun río, máis indoeuropeo meiros, mol suave. Cabeza Aquiles, que me confesou que non vira a de Martínez Lema, pero resulta que coinciden, basicamente. Tamén o celta antigo clan ou gland, máis neste caso Mir ou Mir, auga, río, que aí está tamén os topónimos Mira, por exemplo. Ben, eso queda aí. O que podo certificar é que Brandomil sí que está á beira dun río. Está á beira do río Xallas, totalmente. Esta é unha foto inédita, propia, pois que feita durante as inundacións de 1989, que case destrue a ponte, que despois pudose reconstruir. Como vedes, quedou pendente de 2 fíos. 1989, en grandes inundacións. Sobre os arqueólogos, por exemplo, Camaño e Naveiro, pois consideran que tamén é Grandimiron, aínda que hai outros que non, non digo que haxa unanimidade. E aquí aparece, pois, como vedes, é unha vía que viña pola costa e pois ia cara a Brigantium e despois cara a Astorga, non? E se viñeron aquí era pola minería, non era por outra cousa. Non se perdía nada aquí. Pero o certo é que hoxe en día pois é un asentamento moi importante. Aquí tendes fotos das cavacións que se están facendo agora mesmo. Aquí vedes un anaco da vía, están en curso, e para máis inri, pois antonte viña esta noticia en La Voz de Galicia de Carballo. Nueva campaña de excavación de Brandomil recuperar unha posta romana no sitio que eles xa sospeitaban e viraron co seu radar. Pedra do Altar, denominado así, mirade que topónimo, Pedra do Altar, e ali, co seu radar, pois localizaron algo que teñe moita esperanza. Ese algo que é unha posta romana, é dicir, un lugar onde cambiaban as cabalerías cansadas.
están iniciando estes días excavacións. Por lo tanto, eu espero que atopen moitos testemunhos e se atoparan unha inscripción onde dixeran Grande Miron ou Claudio Nerio, estupendo. Pero os miliarios hasta agora foron anepigráficos, non aparecen, é unha zona moi rural, non? Pero, bueno, está aí, como vedes tamén popularmente, sabedes que Eduardo Pondal, pois, facía destes topónimos heróis celtas, e como vedes tamén a xente participa deso. E aquí tendes o valente Brandomil e o esquivo romano. O esquivo romano acaba de facer de madeira. Veñen os vándalos e quitan a lanza, pero aí está. Pero está ben tamén que se popularice a antroponimia e que sea literaria. Ao final, Eduardo Pondal era un adiantado no seu tempo. Bueno, outra vez aquí Brandomil, nas Pontes, e pasamos a Limideiro, que tamén queda na parroquia de Brandomil. Tendes aí as atestacións, e hai un pozo de Limideiro, e según onde Martínez Lema vivería dun loco limitario, lugar pegado a outro, un límite, linde, derivado do substantivo limes, carreiro entre dous campos, máis o fixoario, con frontes lindos, é dicir, un lugar de límite, de fronteira. E o pozo limideiro que é? Pois é un pozo que hoxe en día é unha lagoa, porque aí excavaron os romanos, e como adoita pasar nas excavacións, queda feita unha lagoa. Ese é o testemunho que además ten unhas augas moi bonitas e moi fondo, non? Este é o pozo de Limideiro que xa se documenta en documentos relativamente recentes. E incluso no século XIX unha compañía inglesa, Montes de Oro, que tentou buscar ouro por ali, pero sei que non lle era rendible pois o que atopou. Brandoñas, que como é a parroquia anexa de Brandomil, pero estou vendo que en moitos lugares hai parroquias que seguen unha evolución parella cando son matriz e anexa. Por exemplo, Brandoñas e Brandomil, máis adiante Berdeogas e Berdoias, e aquí, pois, seguramente pasa igual. Cabeza de Aquiles, a máis Martínez Lema. Martínez Lema, empezamos por el, a terminación onias descarta a súa pertenza aos topónimos procedentes de nomes persoais germánicos, Brand, como Brandariz, etc. Intégrase no grupo de substratos prelatinos como Baroña e Oroña. Cabeza Aquiles tamén se inclina por esta orixe prelatina, pois considera que é semellante do seu veciño Brandomil, unha voz celta glán ou glán, ribeira e beira do río, non? Eu creo que a evolución dunha doutra axudaros. Brandoñas hai outro, que foi outro lugar que queda en Tordoia, estudiado por Luz Méndez e Lidia Gómez, pero Brandomil é un único. Como Grandimiron tamén é único. É un único en toda Galicia. Por lo tanto, eu creo que se apoiaron mutuamente. O Gland, o paso de G a B, pois tamén por equivalencia fonética. Bueno, creo eu, pero xa digo que eu non sou especialista, baseándome no que dice. E tamén na parroquia de Brandoñas está o río cerca. Neste caso, xa hai un encoro por o ano 1966, expropiáronse as terras e asulagáronse lugares para facer o encoro da fervenza. E desapareceron lugares, outra toponimia dos desaparecidos, como Barral, o Pego, que nos liga aí aos lagos antigos, Vilanova, Vilarcobo, que foi outro lugar onde había minas, seguramente. Estes lugares desapareceron en 1966. Brandoñas tamén ten, por ligar de algún xeito, o culto a Santiago, é Santa María de Brandoñas, pero en cambio ten un retablo lateral de pedra, barroco, que eu localicei en 1716, que é un Santiago Cabaleiro. Mirade que é un retablo barroco de pedra, de modo que algún tipo de vinculación de algún devoto ou tamén un paso de peregrinos podía ser por aí. Baíñas máis adiante, onde houve tamén un mosteiro, que tal vos tempo? Un mosteiro, ímos pasar así por alto, dos testemunhos, Santo Antoíño de Baíñas, derivado do, sigo a Martínez Lema,
do adxetivo latino badius, marrón, cor castaña, pero tamén remite... Hai que ir acabando. 2, adiante. Aiñas, a ver, sigo. Bueno, houve tamén un... Eu creo que os da mañán ya estes bastante máis tempo, pero bueno, eu empecé a sedez, que consta, empecé a sedez. Bueno, tamén os feitos históricos, vedes aí, hasta un 1873, rebelión contra o Estado por as contribucións. Verdade sobre Deoga xa non entro, aquí entra opinións de pensado, bueno, San Martiño de Ozón, pois, simplemente, posiblemente Vila Ausoni, tamén un mosteiro. Moraime, aquí quería parar algo máis, Moraime é un... ten todas esas atestacións, Moriames, Moramia, Moraime, Muriame, etc. O Padre Sarmiento, con Padre Sarmiento, escribe Moraime en 1745. Bueno, como vedes, un topónimo tivo moitas formas, non? En cambio, Benlloc del Río, que é un estudioso de Moraime e Muxián, pois di que antiguamente era Sabuceta, que se chamaba Sabuceta. Bueno, un topónimo desconocido, tal vez tamén relacionado coa base pre-indoeuropea mor ou mar, rocha pedra, como sabíamos, mor de ovellas, como Morrazo, Mourelos, etc., Martín Lema Cabeza, e a importancia de Moraime é moi grande. Moraime é o edificio, é o mosteiro máis importante da hoxe chamada Costa da Morte, que eran antes os territorios de Nemancos e de Soneira, que teñen máis de 1100 anos de antigüidade. É que un orixe, un asentamento romano, e despois xermánico, control do territorio fisterrán, é posible orixe das lendas da chegada por mar de personaxes, de visitantes, o Santo Cristo de Fisterra, Visa a Barca, e tamén das Xacobeas, o Moraime, San Xián de Moraime. Forte relación dos territorios coa Igrexa de Santiago, xa desde o século IX, o documento de Tructino, do Azóns, etc., é un referente na política do Reino de Galicia, a importancia que tiña, e de León. Pois aquí criouse o príncipe Afonso Raimúndez, que nacera en Caldas de Reis, da súa nai Urraca, don Orraca, no ano 1105, que sería o futuro emperador Afonso VII, criouse aquí baixo a protección do conde Pedro Froilas de Traba, mal chamado conde de Traba, era o liñaxe Ostrava, protegido por él. O abade Odorio participa na elección de Xelmírez. No ano 1111, Afonso VII, o que sería coroado rei de Galicia primeiro, antes de ser dos tres reinos, de León e de Castela, na Casada de Santiago, fará do Azóns e Fernando II de León e Galicia. Digo León e Galicia porque sempre se di Fernando II de León. E Galicia non, era de León e Galicia. Xa vai sendo hora de que na Panteón dos Reis, aquí da Catedral de Santiago, engadan tamén Galicia, porque era dos dous. Ademais, favoreceu, como dixo tanto el como Afonso VIII, favoreceron moito as vilas galegas. Bueno, fai do Azóns, etc. Moraime, un período de esplendor moi grande, aquí houve unha publicación, e despois o priorado, despois foi priorado e pasou a depender de San Benito de Valladolid, despois de San Martiño Pinario, 1745 pasa por aquí o Padre Sarmiento, fai. E non hai que despistarse de que o patrón é San Xián. San Xián o hospitaleiro ou o que mata os seus pais. Pero o hospitaleiro, polo tanto, leva o cazador. Cazador porque matou individuamente os seus pais, por eso é o Edipo cristián. E, bueno, a historia non se pode explicar agora. Leva un falcón que parece unha pomba, está visto como un cabaleiro do século XVIII, pero a condición de hospitaleiro quere dicir que, o sea, San Xián é hospitaleiro, que hai outros, o de Bribate, que é distinto, que a súa condición de estar no camiño, de ser hospedería do camiño. Vedes que non hai unha igrexa rural normal, esas naves, ten 3 naves, está grande, ten tamén pinturas. Este ten unha da Santa Cea, unha representación da Santa Cea, onde traballaron
canteiros que antes traballaron na Catedral de Santiago. E pasamos a Muxía, según Gonzalo Navaza, pois el di que se fai derivar de monxe, do francés monxe, e el Navaza pois dubida moito desta étima, que con todo, tamén o di de Loio, que sí, que deriva de monxe. Muxía é un porto, nun deses portos disputados entre os cabaleiros nobres e os arcebispos de Santiago. Muxía, Fisterra e Malpica son do arcebispado de Santiago. Están moi interesados pola pesca e tamén porque desembarcan peregrinos, ainda que non se documente moito, porque os peregrinos que veñen do norte por mar desembarcan na Coruña, basicamente. Aí está a vila de Muxía, que é unha península que entra no mar, visto desde outro lugar. O porto está cara outro lado, cara a ría. E aquí vemos tamén que non se pode desligar da Virxe da Barca, pero a Virxe da Barca, Santiago aparece posteriormente, non? Aí a primeira vocación foi a Virxe, que viñan nunha barca, simplemente. Depois engadiuse Santiago. Non son alleos, seguramente, os monxes de Moraima. Aquí tamén hai testemunhos de peregrinos, e incluso o Papa Calixto III que dá días de indulgencia. E chegamos o final de Santiago de Cereixo, que non é un topónimo único en Galicia, San Xur Cereixo na Estrada e outros, ou Cerezo, atestacións vedras por aí. Posible etimoloxía, Ana Boullón non descartaba que fose un alcume de orixe xeográfica, Cerexio, Cerdeira, perdiu na lingua común e conservaba a onomástica, pero para Navaza ningún destes topónimos está relacionado coas cereixas. Pensa nunha orixe hidronímica prerromana, presente nun sufixo axia-asio, por exemplo, Cameixa Arteixo. Hai un río en Cereixo, do Cereixo en Laza e outro río Cereixo en Pedrafita. Polo tanto, el tamén ve o Cereixo de Vimianzo, que está ao lado dun río, pero el pensa no río Grande, que en realidad, é o río Grande, claro, dali, que o río Grande en realidad é un nombre imposto en 1960, non sei por qué, pola Diputación da Coruña, pero o nome tradicional é Río do Porto. Esa o testemunha Cornide en 1764. Non imos entrar neso. Pero o río que podría dar nome a Cereixo non é o principal, senón o afluente. O afluente que desemboca por aquí, por este muiño de Mareas. Por lo tanto, é por debaixo deste muiño de Mareas que xa está datado no século XVII. Estes son as torres de Cereixo, que tamén son do século XVII, e aquí vede a prova de que este é o río de Cereixo e aquí está o buiño para desembocar. Aquí vedes tamén no mapa pois o río de Cereixo ou de Carnés. O sea que, podría ter razón Navaza, pero o río sería este, o río de Cereixo ou de Carnés. E, agora sí que xa remato, porque teño que falar da translatio, senón... a translatio pois é a representación máis antiga do outro lado do corpo do apóstolo, só hai unha moeda do tempo de Fernando II, e outros dous testemunhos na catedral da Colexiate de Tudela, a translatio, e na catedral da Seu Vella de Lleida. E como están apurando, aí tendes eso, e non son alleos os monxes de Moraime a facer, isto ni siquiera existe unha translatio ou representación translatio en Padrón, que se di que é o porto do desembarque. Por lo tanto, eles, de algún xeito, mirade que tamén a influencia compostelana, o anxo turiferario ao bispo Teodomiro, que é igual co tombo a Catedral de Santiago, porque aparece en Cereixo, pois seguramente iniciativa do Priorado de Moraime para reclamalo como Porto Xacobeo. Son as posesións de Moraime na Idade Media. O rei Afonso VIII de Galicia e León visita la Puebla de Cereija, según López Ferreiro, e ao mellor ven inaugurar algo. En 1228 tamén se otorgan documentos a Cereixo. Esta pequena viliña algo tiña, non? Algo tiña para ser mimada polos reis. E aquí tedes o porto fluvial de Cereixo, da Ponte do Porto, xa de
Estes serían os camiños medievais. Aquí está Cereixo, aquí está Moraime, e os camiños medievais reconstruídos por Elisa Ferreira Príague. E máis nada, graciñas.